Quen é? Hola, estás en directo en Onda Melodía, a túa emisora e cada día de máis xente. Con quen teño o prazer de falar? Eu son Carmen. Encantado, Carmen. Estás escoitando a radio? Non, estaba facendo uns traballiños na casa. Pois por coller o teléfono tes a oportunidade de gañar unha viaxe para dúas persoas a manga do Mar Menor. Ai, que ben. E que teño que facer? Pois só tes que pasarlle o teléfono á persoa que teñas máis cerca e conseguir que cante unha canción para a nosa querida audiencia. Cari, toma o teléfono. Colle o teléfono e canta. Pero con uso da radio. 1, 2, 3. Se te vas a San Francisco, non te vayas marear. Se te vas a San Francisco, vai por la ribeira. Se te vas a San Francisco. Entón? Gañamos ou non? Será fillo de puta mal nacido. Cando vexe voulle arrincar os collóns e facer un pandeiro. Vaya con Vicente. Está todo un fucker. Miña parrulilla mancillada por un canchifre dese. Non é un canchifle, é un artista. É un fillo de puta mal nacido tamén. Veña, rapaces, que non é para tanto, Claro, como as putas non poñen cornos. Veña, a xapaz. Ai, seguro que pura está agora mesmo con algún maromo. Che, respetiño, Miña pura nunca faría tal. Vaime ser fiel ata a morte. Sí, dime. No! Que foi? Pura. Ha muerto. Que dis? Como foi? Me cago no canto, carallo. Fillo de puta mal nacido. Pura unha porquiña hinchable. Pura é o ser máis maravilloso que coñecí na vida. Pervertido. Non morriades, Eu sei polo que está a pasar Tino. Gucci! No! Chanel? No! Armani! Maldigo vos,
Mira pa diante, mira pa diante. Os tres morreron o mesmo día. Mema, canta tensión acumulada. Vai ser mellor que fagamos unha paradiña, Xa tes que mexer outra vez. Non, se eu digo por vos, tanto corno, tanta morte. Serás cabrón. Ten razón, Gali. Un Átila e un Punkcake non nos viría nada mal. É o único que me relaxa. Que fas? Perdón. Era tan boa, tan cariñosa, tan profundo. Entendémosche. Vou ao baño. Ti non andarás mal da próstata? O que? ¡La próstata! Mellor vayamos todos para aproveitar a parada. Parécevos? Sí. Oli, mira, quedamos comer. Dis que ti nas desgracias dalle fame. Non, temos que marchar xa. Veña, se pillai eu un verdiñas, convido vos imos comendo no coche. Pero se hoxe me tocaba dieta depurativa. Veña, xa vas depurando no coche. Veña que imos chegar ás 1000. Pero que faz, ti estás tola? Non ves que se xente moi perigosa? Ai, onde me metín? Pero ti de que escoñeces? Eu de nada. Un que se parecía meu Community Manager. E ti? Non, de nada, é que teño unha pinta moi chunga. Pois anda que ti. Se quedan kilómetros que nos separan os dous, volvendo a dar cada paso. Acurtarei o que o tempo separou. Kilómetros e un latexar no corazón, marcando as horas que restan pra sumar nun corpo a paixón. Hoxe quedan kilómetros que nos separan os dous, volvendo a dar cada paso. Acurtarei o que o tempo separou. Kilómetros e un latexar no corazón, marcando as horas que restan pra sumar nun corpo a paixón. Kilómetros, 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 kilómetros. Hoxe quedan kilómetros que nos separan os dous, volvendo a dar.